Os prezos baixos marcan o mercado do xurelo en Porto Sin. Os armadores piden maiores regulamentos nas capturas, alegando que as altas cifras de pesca diminúen os ingresos. Apuntan tamén a contaminación lumínica dos barcos como un factor a ter en conta. O xurelo en Porto Sin ronda os 0,60 euros de prezo de venda, unhas cifras que os armadores ven pequena. Afirman que o valor medio debería achegarse aos 1,50 euros, polo que piden á administración que sexa máis estrita coa cantidade de capturas. Outra das exixencias é o maior control do uso das luces no mar por parte das embarcacións. Os armadores da vila admiten que a situación non é boa, pero sen atoparse iso sí nunha posición de catástrofe. Apuntan as culpas á alta presencia de sardiñas nas augas. Cando baixaron agora estes barcos todos da lado arriba, estuaron pescando aquí xurelos na zona novena, aí arriba na charleira, aquí no profundo, aí nas posas, por fora co rubedo, estuaron pescando algún xurelos por todo. O que pasa é que estes barcos amarraron, que amarran sempre. Amarran sempre, é unha do que pasou para amarrar, foi debido a que se botaron sardiñas de máis, ese grupo que é a Cerga botaron moitas sardiñas de máis, e ora non lle deixaron pescar ninguna máis. As que aí viñeron para que estaban comportándose botando as sardiñas que lle correspondían. Non? Inda así se perdeu peixe porque nos tocaba moito máis os que estábamos cumplindo. Critica Gonzalo Pérez a existencia de axudas nalgúnas administracións e pósitos fronte a outras. Respecto a isto, afea as grandes cantidades de xurelo descargado, o que fai que diminúa o prezo de venda. Teñen axudas. A estes danlle axudas, eso que din que non lle dan axudas. Os mariñeiros que teñen paro van ao paro. E os que non teñen paro, non teñen paro. Pero non é problema nin da administración, nin do armador do barco. Os barcos van a cobrar os cartos polas paradas daí de arriba da zona octava. Non se cobra daqui porque daqui non hai parada. Non? Pero bueno, inda hoxe viñeron os barcos, o barco que trouxe 700 caixas de xurelo. Xurelo, como xurelo é recortado, pois foi a 60 céntimos. Moi mal vender o peixe así a 60 céntimos o xurelo. Había que traer menos dos que se trouxeron. Se trouxeron 700 caixas e 1000 e pico de caixas cada barco, dos que foron ao mar, trouxeron os que teñen sardiñas, colleron o tope de sardiñas, e máis trouxeron 700 e máis 1000 caixas. Segundo o armador, o prezo debería rondar os 1,50 euros e mesmo chegar a superalo, polo que pide así máis accións da administración para regulalo. Tería que ser 1,50 euros. 1,50 euros, non é pedir moito, non é pedir moito, para safar ben a situación. Pero 60 céntimos, cando hai pouco, e vendelo ainda a 60 céntimos, eso non é normal. Se fora grande, vendías a 2 euros e pico, a 3 euros, pero teñen que ser eses grandes, eses que casi veñen a aparearse en estes tempos para despois de sobar. O sea que tampouco non é a solución. Eso é o que se está facendo. En relación a isto, sinala a maior presencia de barcos na zona como outro dos problemas neste aumento das capturas. Co fin de pescar máis, Pérez afirma que o cerco non precisa esta ampliación para mellorar a situación do sector. Agora ampliáronse, para que? Para pescar máis, non para pescar menos. Os barcos xa non debían de crecer máis, non debían, de 20 metros sobraban. De pesca de litoral por o cerco. Agora que querían? Piden a administración que lle deixe meter máis topes a bordo por outros barcos, como se estuvo facendo aí atrás, e usando de pateras aos barcos para que eles traerlles topes, dous ou tres topes que agora caben moito mellor nos barcos, e darlles a outro barco a chegar a rías, botalos en terra e despois partir con eles o que traen, se ni siquiera lle dan enteiro. Outro dos grandes males que sofre a pesca do xurelo na zona novena e na ría de Muros Noia é o uso de maior cantidade de luces no mar. Indica o armador que este abuso lumínico prexudica os animais, polo que pide que regule o seu uso nas zonas de pedras de pouca profundidade. Hai que sacar as luces do mar.
As luces xa teñen os barcos, cada vez están as poñendo con máis potencia, máis potencia, máis potencia, alumbran en 100 metros de profundidade, chegan ao fondo. Ao fondo. Levantan a comidilla, que ven moita jambita, moito camarón, e ao levantalo por arriba, quedan os peixes a flote. Están se facendo eso. Nas pedras ao Xurelo hai que sacar. E agora, ainda para máis, fixeron uns drons disimulando os que eran para salvamento e resulta que son para alumbrar os peixes. Cando o barco vai apagando as luces, eles encenden as luces e quedan ali e rodeanse aí onde está o peixe, debaixo, e collense pois miles de toneladas. Se se collen miles de toneladas, estás esquilmando o recurso total. Compara Gonzalo Pérez a situación de parada da zona de tabaco que pode ocorrer na novena. Afirma que, de repetir os erros dos armadores do norte, os deste lugar sufrirán as mesmas consecuencias. Esquilmaron os xurelos na zona octava. Ora estamos na zona novena, mas na octava. Na octava fixose unha parada porque se esquilmaron. E ora estamos na zona novena, largándolle caña seguido cos alumbrados. Temos que sacar o alumbrado de encima das pedras. A administración ten que tomar medidas. Xa que din que os que nos fixamos mal, que fomos os mariñeiros, non, que somos os armadores, patróns dos barcos, que casi son todos armadores e patróns do barco, eses somos os culpables, non os mariñeiros. Non os mariñeiros, como se di. Eso é o que hai que tomar, esas medidas co Xurel.